Ola, que tal? Como estás? Benvida e benvido a esta nova entrega dos encontros de sempre. Como sabedes, e nos seguides con frecuencia, este encontro de sempre é un espazo para o debate da man de representantes das empresas que conforman o tecido organizacional galego, de profesionais referentes dos que podemos aprender e dos que podemos tomar seguramente algún que outro exemplo. Emprendemento femenino son os retos e desafíos unha cuestión de xénero. Ese é o título escollido nesta ocasión para este encontro sempre que, por certo, o último encontro da temporada. Aínda que son evidentes os avances que as mulleres emprendedoras experimentaron nos últimos anos, é certo que hai que derrubar algúns obstáculos. Esta é unha afirmación non científica, pero unha percepción que máis ou menos compartimos todos e todas os que estamos aquí presentes. Obstáculos dos que imos falar hoxe con dúas emprendedoras. Son Yolanda e María, que van compartir os seus casos particulares e, grazas a elas, repostaremos, entre outras, a estas preguntas. A máis importante, en liña co título deste encontro. As dificultades e desafíos no emprendemento son un produto de xénero ou non? Canto se avanzou nos últimos anos? Que queda por facer para derrubar ata os últimos obstáculos dos que estamos a falar? Hai algún sector económico do que xa podemos decir que non hai diferencias, ou polo menos diferencias notables entre emprendedores varóns e as emprendedoras mulleres? Hai, pola contra, hai algún outro sector no que as desigualdades persistan como se non pasara o tempo, os anos ou mesmo as décadas? Estamos convencidos de que van sair nas respostas moitos temas interesantes grazas á intervención de Yolanda Pena e María de la Fuente. Yolanda, xa que gravamos este encontro nunha tarde, bueno, mesmo calurosa do mes de xullo de 2023, non sabemos nunca, non, cando nos verán. Pois boas tardes e Boas benvida. tardes. Como estás? Moitísimas gracias. E moitísimas gracias pola invitación. Por min é un placer estar aquí e poder un pouco compartir con todos a experiencia. Entonces, eso, moitísimas gracias. Grazas a ti, Yolanda. Un placer. Está con nós tamén, dicíamos, María de la Fuente. María, benvida e boas tardes. Hola, boas tardes. Súmome aos agradecementos por ter a oportunidade de compartir un poquinho a experiencia e pasar esta tarde con vos. Non sei se vos as dúas vos coñecíades ou non, ou polo menos No. tiñades algún tipo de No, referencia. No. Eso é moi interesante, porque sempre, bueno, é motivador, non? Para que estemos os tres e a xente que nos está a ver en directo e tamén en diferido, por suposto, pois máis implicados. E a acompañarnos, ademais de Yolanda e de María, Lucía Freitas, a chef propietaria do restaurante A Tafona e a barra gastronómica Lume, Estrela Michelin e dous soles Repsol, en Santiago de Compostela. Pero Lucía tivo un pequeno percance persoal que lle impide estar con nos. Non é, dende logo, que nada grave, pero temos que agardar para poder contar co luxo da súa presencia. Seguramente haberá nas próximas semanas ou meses algunha outra oportunidade. Yolanda Pena Boquete é cofundadora de iEconomics Research Center e responsable do Departamento de Investigación. Doutorouse en Economía pola Universidade de Santiago de Compostela e ten experiencia como investigadora en institucións nacionais e internacionais como as universidades de Vigo, de York, no Reino Unido, de Arizona, en Estados Unidos, e a de Salerno, en Italia, ademais do Instituto de Estudos sobre Sociedades Mediterráneas do Consello Nacional de Investigación Italiana. Experta en mercado de traballo e xénero, ven de desenvolver co equipo de iEconomics unha interesantísima aplicación, Yolanda, da que eu te pediría que nos deras unha pequena introducción. Despois voltaremos a ela, pero avánzanos, por favor, o contido ou as aplicacións que ten esa aplicación. Pois a aplicación chamase Smartio. O que fai é impactos económicos. En este caso, o que queremos facer nestes impactos é evalualos tamén en términos de emprego e de emprego masculino e femenino. Dicir que iEconomics é spin-off da Universidade de Santiago,
Entón, hai algoritmos que se fixeron na propia universidade para poder facer cálculos con pouca información e ver as interconexións entre sectores, perdón, se me poño un pouco técnica, que foron transferidos e sobre os cales agora podemos facer esta aplicación que se chama Smartio. Despois entraremos un poquinho polo miúdo con esa aplicación. Preguntareite, por exemplo, polas conclusións, se que as hai, e se é unha aplicación que poden utilizar calquer persoa que nos está vendo, ou é para as administracións ou expertas nese tipo de temas. Non? María de la Fuente é xefa do grupo de nano-oncoloxía e terapéutica translacional do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela, IDIS, do Sergas, licenciada en farmacia e doutora no ámbito de nanomedicina e de nanotecnoloxía. Realizou varias estadías de investigación nas universidades de Angers, de Valladolid, de Kuopio. Estou pronunciando fatal, menos Valladolid. No. Kuopio é tal cual como sona tamén, na University College do Reino Unido. Foi beneficiaria de varias bolsas en réxime de concurrencia competitiva. En 2013 obtén o seu actual posto de investigadora no Sergas, IDIS, e establece o grupo de nano-oncoloxía e terapéutica translacional, onde busca novos tratamentos baseados na aplicación de nanotecnoloxía para afrontar as metástasis e tamén para avanzar na personalización da medicina. Tamén é membro do CIBER de varias sociedades científicas e profesionais e se formou en transferencia de tecnoloxía. Tengo que dicir que tivemos que facer un esforzo, non vou dicir tremendo, tampouco foi para tanto, pero ocupou unos minutos facer un resumen da biografía tanto de María como de Yolanda, porque tedes un currículum realmente enviable e denso. Non? Unha das súas 5 patentes está actualmente transferida a spin-off Diversa Technologies, onde a doutora de la Fuente é cofundadora e directora científica. María, como mellora Diversa a vida dos pacientes e que solucións proporciona? Bueno, Diversa, como comentaches, pois é unha empresa que xorde do ámbito de investigación hospitalaria. Xa no grupo de investigación pois se desenvolven estas solucións a base de nanotecnoloxía para proporcionar pois novos medicamentos en formato de nanomedicamento. Entón, o obxectivo de Diversa non difire moito dese obxectivo inicial. Coa nosa tecnoloxía, o que queremos é favorecer o desenvolvemento de medicamentos innovadores. Medicamentos innovadores que, por unha parte, den resposta a necesidades médicas non cubertas, é dicir, que proporcionen novas terapias para aquelas enfermidades que non teñen tratamentos efectivos e, por outra, bueno, pois tamén queremos contribuir a descubrir novas terapias moito máis eficaces. E todo isto, pois, gracias a nosa nanotecnoloxía que actúa como un transportador de fármacos. Hai que decir, avanzabas, que Diversa é unha spin-off saída, en concreto, do Sergas e do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela, por tanto, como apuntabas, pertence a este eido hospitalario. Xa sabedes que se estades a ver en directo este encontro de sempre, tedes a oportunidade de deixarnos no chat, na conversación, as vosas preguntas que despois plantexaremos. Pero antes, imos empezar pois, polo principio. ¿No? A pregunta é necesaria saber como, cando, en que circunstancias Yolanda Pena e María de la Fuente sentiron, non sei se a necesidade, non me quero poñer un pouco profundo, non? A chamada, bueno, imos deixalo na idea, non? De emprender, de comezar un proxecto en solitario ou en concordancia con outra xente, non? Yolanda, como foi ese momento, cando foi, en que circunstancias? Eu veño do ámbito universitario tamén, entón eu realmente, todo isto de estar polo mundo, en parte ben porque eu rematei a tese en 2009, é dicir, en plena crise. Entonces, a cousa empezou a complicar por eso. Sí, sí. Entonces, eso en 2017, que foi cando nace iEconomics, en realidade
eu estaba en Italia, no Consello, entonces volvín aquí por Nadal, que é porque a miña familia é de cerca de Santiago, volvín ao Instituto de Investigación a saudar a xente, e ali estaba Aixán, que é cofundadora. Aixán tamén fixo aquí a tese en Economía, pero ela volveu a Kazajstán, de orixe kazajo, un pouco para cambiar as cousas no seu país, traballaba para o Ministerio de Economía, pero despois empezou a ver que non era tan fácil cambiar as cousas desde dentro, un pouco polo capital humano que había ali, polas metodoloxías, porque a veces, bueno, nas institucións non é tan fácil porque a veces se non dis o que queren oír, igual. Entonces decidir a volver a facer investigación a Europa, que lóxicamente están falando de Europa, non quere dicir a España, quere dicir o norte de Europa, porque sabemos que aquí é un pouco máis difícil, pero seu codirector de tese dixolle, pois, toma de centro mentre non encontras traballo Santiago. Entón, ali volvémonos a topar, entón estábamos falando eso das dificultades, entón eu dixen, pois, cando me canse de andar polo mundo, pois monto o meu propio instituto de investigación. Eu, en realidade, decía de broma, porque nunca pensei que fora factible, porque investigación en economía non é algo que realmente parezca que poidas vivir se non tes financiación pública, digamos, ou que poidas crear. E foi ela que dixo why not? Entonces, dai empezamos a pensar, e a nós serviunos moito tamén o apoio da universidade, por iso parece moi importante ter apoios, porque claro, vindo dun ámbito onde a investigación en economía, emprender non parece natural, querendo ser, o sea, sendo spin-off, o que eso supón que ter unha tecnoloxía, para nós o máis difícil foi darnos conta que nós, na nosa parte de investigación que levábamos tanto tempo, tamén tiñamos unha tecnoloxía. Entonces, que haxa xente que se explique que en todas as áreas teñen esa capacidade de poder crear e tal, axudounos moito a poder dar ese salto, a cambiar tamén a nosa mente, e a eso levounos a poder crear unha ferramenta, porque inicialmente, o sea, bueno, non sei, igual en medicina ou en farmacia un pouco distinto, pero nós en economía, cando estás a veces só en investigación na academia, hai un pouco esta de falámonos entre investigadores, pero as cousas non acaban de chegar. Entonces, isto si nos permite dar este salto. Entonces, para min é moi importante eso, que alguén me dixera si se pode, why not? E ter un apoio tamén para poder leválo a cabo. Supoño que esa frase a terás Sí. aplicada en algún sitio, non? Por lo menos actualmente vese que sí, non? Sí, sí. Porque te cambiou a vida, non? Sí, exactamente. Ti dicías, eu, bueno, metinme a emprender, pero de broma, como dicindo, Sí, sí. O sea, vai ser imposible, non? E despois eso, apoio tanto da universidade como que foron os directores de tese, tanto de Manolo como de Melchor, porque realmente axudaron a que como unha idea, un soño, pois podelo levar á práctica, podelo implementar, porque a veces non sabes as ferramentas que hai. A veces cando estás tan lonxe do mundo do emprendemento, non sabes que posibilidades hai para poder levarlo a cabo, o sea, é todo un aprendizaxe. O que nos gusta oír, porque parece que ás veces as teses doctorais son un tocho así de folios, non? Que ao final nun caixón e non ten repercusión, non? Máis alá, que non é pouco, máis alá dos avances en investigación e tal, pero que se plasme nun proxecto empresarial, non? Unha spin-off, saída, neste caso, do ámbito universitario, e no caso de María, no ámbito hospitalario, é fundamental, non? E teremos que falar neste encontro das spin-off, porque damos moito por sabido, pero estou convencido que moita xente non sabe a mecánica, a importancia tamén que ten ese tipo de proxectos saídos dunha universidade ou do ámbito hospitalario, como no caso de María. Why not? Eu non sei se a María algunha vez lle dixeron isto ou en galego ou en outro idioma, ou en inglés tamén, pero o que quero dicir, non sei se María emprendeu
máis ben en solitario, ela mesma estaba convencida de que non era unha broma, de que ia emprender en serio e ia acadar máis ou menos o éxito no seu proxecto, ou tamén necesitou, como é o caso de Yolanda, alguén que lle dera un primeiro empurrón, non, de cara a emprender. Como foi, María? Bueno, no meu caso, a ver, eu son doutora en farmacia e sempre fixen investigación translacional, é dicir, que toda a investigación durante a miña tese, na etapa postdoctoral, desde que teño o meu propio grupo de investigación, se centra en desenvolver solucións para ser aplicadas. Bebe un poquinho da ciencia básica e pretende chegar aos doentes. Entón, eu penso que emprender, ao final, é unha certa evolución lóxica. Chega un momento no que hai diferentes tipos de científicos e científicas. A min o feito de publicar pois xa non me satisfacía suficiente porque o que quería non era publicar, sino chegar aos doentes. Entón, para iso, bueno, pois está claro que no ámbito farmacéutico hai que pasar por emprender, non hai outra, coller a tecnoloxía, madurala e poder achegala ao mercado. Así que é algo que sí que tiña bastante claro dende facía tempo. De feito, o resultado que se transfire a Diversa é o resultado de investigación de moitos anos e de un equipo de xente pois moi adicada durante moito tempo. O que sí que precisei, evidentemente, pois foi equipo, foron recursos, e iso pois foi chegando. Evidentemente, eu penso que non creo nos individualismos en absoluto, e penso que sempre necesitamos contar con persoas e apoiarnos en persoas. Creo que quen diga o contrario, pois realmente debería de ter unha miradiña un pouco máis ampla. Así que é un proxecto común. Diversa, pois somos principalmente dúas cofundadoras que estamos sacando adiante o proxecto, pero xa digo que hai traballo de moitísima xente, de moito equipo detrás. Tivemos acceso, todo foi pois moi premeditado, patentamos a tecnoloxía e fixemos unha serie de pasos de cara á súa transferencia e despois tamén optamos a financiamento público, por exemplo, pois a axuda Inicia de Gaín e outro tipo de axudas, Caixa Impulse, o Instituto de Saúde Carlos III, todas dedicadas a madurar un pouco a tecnoloxía e transferila. Así que foi algo bastante pensado. E, de feito, durante este proceso, pois tamén recibimos formación complementaria. Eu mesma, pois, estive formándome en diferentes aspectos, porque, evidentemente, non vou a ser super experta en todo, pero sí que creo que para facer algo ben, bueno, pois tamén hai que formarse. E, bueno, a experiencia, pois, é moito traballo, pero altamente motivante. Penso que é fundamental buscar actividades que nos motiven e que nos axuden a levantarnos e erguernos todos os días, a traballar con esa motivación, esa visión. Eu, polo menos, estou moi contenta. É certo que é moito traballo, moi diferente ao que viña desenvolvendo cando solamente me dedicaba á investigación, pero creo fortemente nisto, no seu potencial e no valor que podemos achegar á sociedade. Dis, María, que é coherente, non? O feito de que, bueno, como investigadora de investigación translacional, trates de trasladar ese resultado dunha investigación a aplicalo aos pacientes, non? Pero moitas investigacións ou investigadoras ou investigadores tamén quedanse nese punto, é dicir, eu investigo, pero que emprendan outros, non? É dicir, Sí, bueno, todo é investigación. lícito. Claro, todos os modelos son válidos. Evidentemente hai que ter un perfil emprendedor, que é un perfil que se pode saber que xa se ten. Eu sempre quixen de algún modo selo e tiven bastantes referentes ao longo da miña traxectoria profesional, tanto na tese como na etapa postdoctoral. A xente coa que traballaba tamén emprendeu, entón tiña esa visión, pero evidentemente tamén precisamos investigadores e investigadoras que estén no ámbito exclusivo da investigación e non pasa absolutamente nada. Temos que fomentar que haxa pois máis emprendemento, pero tamén temos que respetar a xente que prefire pois outra saída profesional que é completamente válida e, por suposto, ten moitísimo valor tamén. Que sí. Agora que xa vos coñecemos un pouco mellor, María, Yolanda, gustaréme afondar un pouco na reacción da vosa contorna, non? Nese momento, cal foi a reacción do voso entorno familiar e de amizades? É posible que algunha das persoas máis cercanas, intuyo que sí, ao veros as caras, non? É posible que en algunhas desas persoas máis cercanas na vosa contorna vos advertise de certas dificultades engadidas para emprender simplemente polo feito de emprender ou mesmo polo feito de ser muller, non?
Yolanda. Bueno, a min personalmente ninguén o sea, non son unha persoa que a nivel familiar traia moitas decisións laborais, é dicir, as decisións laborais evidentemente como teñen un impacto na familia, sí que as comento e sí que as consensúo, pero non espero ningún aporte extra, non? Creo que estou con xente que sempre respetou pois as miñas decisións profesionais e o respeto pois está ben. É certo que sí que o compartín porque sí que ten implicación para familiar. Así que a nivel persoal, de amizades, eu creo que non foi tampouco ningunha sorpresa, xa saben que me gusta, que necesito motivacións constantes e continuas. Si é certo que a nivel laboral, cando fun a pedir algunha opinión, atopeime con opinións moi diferentes. Hai xente que me coñecía máis e que me decía que eu tiña o perfil e que me deu moitísimo apoio, xente do entorno laboral que da oficina de transferencia, por exemplo, e tiven un apoio pois moi importante e ademais que me animaron moitísimo, e xente que me coñecía menos e que sí que puxo un poquinho en dúbida, non polo feito de ser eu, pero sí unha muller, pois, non directamente, pero sí que puxo en relevancia pois estos aspectos que se presupón que son máis complexos como viaxar ou as dificultades engadidas que pode ter este tipo de posto, sin evidentemente coñecer pois a miña actividade anterior onde tamén pois hai que facer todo isto. Así que un poquinho encontrado, eu creo que hai que tamén pois non sesgar o que se escoita, pero tamén saber de quen veñen as cousas e ir recollendo o que nos motiva, ¿no? Así que, bueno. Bueno, esas cuestións que poñían en dúbida, non, na túa contorna non familiar, como dís, pero sí profesional. No teu caso, eu creo, polo que dís, que foron mesmo un revulsivo para que ti despexaras calquer tipo de dúbida, non? Sí, no meu caso sí, porque ademais dúbidas. pareceume tan pouco coherente que digo, bueno, Claro. esta opinión. Se vas a nela, non? Sí, por un lado. E non sei o caso de Yolanda. No meu caso tamén me apoiaron, diría. No meu caso sí que o que recibín foi apoios. Tamén, como días, pois, eu creo que igual na familia iso xa o esperaban. E bueno, na familia en realidade eu creo que igual era, bueno, se isto vai facer que volva, pois algo xa, digamos así. Despois no ámbito laboral, pero eu creo que isto polo sector, máis que por ser muller, sí que me apoiaron moitísimo, sí que me deron máis moitas ideas, e non podo dicir, pero eu creo que os primeiros anos estaban pensando, bueno, pois mantemos unha cousa, volve á universidade, etcétera, etcétera. Cando agora máis vamos facer que esta idea nova funcione e teña o seu propio corpo, digamos, fora da máis independente da universidade, aínda que, como dicimos, somos spin-off, entonces ese nexo sempre vai estar aí, e para nós o grupo de investigación, o GAME, é un soporte imprescindible para seguir con esa relación e con esa, supoño que neste caso igual que a María, que sigue máis, creo que vinculada ao grupo, que a parte básica para poder ter esas dúas patas, etcétera. Entonces, no meu caso sí que sí, un pouco máis de quanto vamos a aguantar. Bueno, igual eu ainda me estou preguntando hoxe en día, pero bueno, ter ese tipo de dúbidas é normal, non fagas o que fagas na vida, non? Pero bueno, sí. Sí. Dende canto tempo vos considerades emprendedoras? Desde cantos anos? Porque hai un proceso aí entendo que de meses ou anos, no que estades cun pé na investigación, outro pé no emprendemento. Canto tempo? Para preguntarvos despois canto se avanzou neses anos, non? Nos casos de Yolanda e de María. Bueno, eu a empresa fundámola o ano pasado, no 2022. Así que, bueno, nese sentido, como emprendedora, pois poderíamos dicir esa data, pero si ben é certo, como comentaba, que hai accións previas que se foron tomando cara a esta vía, así que podería decir que quizás en 2016, 2015, que xa empezamos un poquinho a ter esta idea na cabeza. Moi ben. E no caso de Yolanda? Para min parece unha pregunta moi complicada. Sí. Porque, non sei... Pensaba que era máis fácil. No, o sea, hai unhas cousas, digamos, institucionales, nos constituímonos no 17, entón desde esa son emprendedora
son ademais solo a empresa, porque eso sí que me dei conta que as dúas cousas non era capaz de elevalas. Entón, a parte de investigación facémola desde aquí, desde a Economics. Pero para min desfacerme da miña parte de investigador eu creo que é imposible. Entonces, gustame un pouco manter as dúas partes de alma, se eu penso a cara atrás, pois esa parte de emprendemento, de querer crear ou de querer chegar á sociedade, seguramente sempre a tiven un pouco. É certo que antes, cando era investigadora, sí, ao principio me daba un pouco de vértigo, porque, si, ese te equivocas, ¿no? Porque mentres que estás con investigación, pero bueno, chegas a un momento que ou as cousas se analizan ben, ou as cousas se fan, ou as cousas non van cambiar, e a veces pois é mellor poder facer algo, poder facer chegar algo, polo menos. E canto cambiaron esta pregunta é moi complicada de responder, non pido nin datos cuantitativos, senón simplemente unha percepción, non, máis cualitativa, xa que estamos falando de investigadoras, non? Unha percepción moi persoal de canto cambiaron as cousas nos últimos anos, non? Sí, a ver, eu estou no eido da farmacia, biotecnoloxía, tecnoloxía, e eu penso que aí pois sempre hai, en xeral, pois unha maior presencia femenina se comparamos pois o mellor con outro tipo de tecnoloxías como poden ser as TIC ou outros ámbitos. Claro, non teño esta visión longitudinal ao longo dos anos, pero sí que é certo que entendo que a visibilización, rachar cos estereotipos de xénero, sí que van a favor, ¿no? De que o emprendemento feminino pues, cada vez este máis consolidado. É certo tamén que, bueno, pues xa somos varias CEOs, mulleres, que coincidimos en diferentes ámbitos, sí que é certo que tamén hai mulleres en comités e en axentes de financiamento, así que eu creo que cada vez estamos moitísimo máis integradas e xa non hai esa percepción de ser unha cousa rara, ¿no? No ámbito do emprendemento feminino, no meu eido en particular. Penso que a medida que vayamos visibilizando e que vayamos aportando, pois evidentemente se sumarán máis mulleres e así pois cada vez seremos máis. E por outra parte, eu sí que teño que decir que dende que comecei, sí que atopei programas de mentorización e programas de apoio. Agora mesmo estou incluso participando nun activamente e acabo de pechar outro. Estou casi en mentorización continua, soy unha persona moi mentorizada. Así que sí que atopo este tipo de iniciativas de formación e de apoio e de redes bastante consolidadas. Estás como, María, como mentora ou mentorizada? Pois mira, casi sempre estou mentorizada, pero tamén estou, o sea, depende do ámbito. Estou mentorizando a unha persoa que sale da universidade, pero ademais eu tamén recibo mentorización, sobre todo nesta etapa de transición entre a investigación e o emprendemento, sí que recibí moitas mentorizacións, participei en moitos programas porque, por unha parte, necesitaba reforzarme, entender que evidentemente tiña un perfil para poder facer isto e por outra parte eu penso que está moi ben escoitar opinións externas de xente que non coñeces, de xente que tampouco te coñece nin ten unha opinión preformada sobre ti, porque moitas veces pois, é bo para darte conta das túas capacidades, das túas habilidades ou incluso para reflexionar sobre aspectos que o mellor pois, non incorporas nas túas reflexións diarias pois, por descoñecemento ou porque non o plantexas. Así que, sí, eu, vamos, programas a tope. Penso que é algo moi positivo, estas redes de apoio e estes programas pois teñen moito valor. Eu, de feito, pois teño varios grupos por aí de WhatsApp, así, algúns silenciados, outros máis activos, porque a xente é superactiva. Pero bueno, sí que... Se sigas este ritmo, vas ter 70 ou 100. No, pero sí que está moi ben e a xente é moi amable. Eu estou, por exemplo, nun grupo de mulleres de un programa que fixen en Madrid e é certo que eu participo pouco en comparación con outras persoas, pero que se necesitas algo, están aí para axudarte. En Galicia estou tamén noutra rede. Ao final, este tipo de redes pois están moi ben, porque cada persoa aporta un pouquiño, cada muller, o seu coñecemento dunha forma moi altruista. Exacto, é un intercambio a mellor de oportunidades tamén, laborais, de formación, etc. ¿no? Excelente. Yolanda, en que crees que avanzastes no voso sector nos últimos anos? A ver, eu sí sei algo de datos, no informe sí que, no informe de emprendemento de España do GEM, sí que din que nos últimos anos os datos mostran que
sobre todo nas empresas de menos de 3 anos, ou sea, nas máis novas se está reducindo o gap entre homes e mulleres emprendedoras, incluso máis que en outros países. É certo que o nivel de emprendemento de España é máis baixo que outros países da contorna. A nivel persoal tamén se ve bastante, un pouco como dixo María, pola parte de programas que visualizan esta potencialidade de que as mulleres tamén poden emprender. Dentro da Universidade de Santiago está, por exemplo, Eva López con Woman Emprende, que está un pouco intentando visualizar isto. Viñeron de un programa europeo fai pouco de Breakers, que son tamén mulleres de toda Europa, contando a súa experiencia, e isto axuda bastante. No noso caso tamén a Universidade de Santiago, que decía de que ás veces, dependendo do ámbito, non é tan fácil de aprender, porque sobre todo na parte esta tecnolóxica, pois as ciencias sociais costanos moito ver que é tecnoloxía, porque non temos esa parte por defecto, digamos. Entón, a veces é, sobre todo con de Breakers, eso comentaba, é un pouco cambiar o vocabulario e como expresarnos para poder ir a ese financiamento tamén cambiar o chip. En este caso, a min tamén me axudou dende a Universidade de Santiago, porque implementaron apoio tamén desde a área de valorización á área de ciencias sociais, para decirlle, pois mira, se tedes este algoritmo matemático feito, isto pode ser tecnoloxía, isto pode ser transferible, só hai que pensar, o sea, unha vez sabes para que sirve, pois saber como podes facer chegar á sociedade. Entonces, todas estas iniciativas que fagan, sea de mentorización, que é moi importante, sea eso, formacións, porque nos, claro, empezamos na área, na incubadora, en Emprendia, e iso tamén, pois, moitísimas formacións axudáronos tamén eso, a ver convocatorias, a ver moitos ámbitos e a poder un pouco ir nesta aventura, digamos. Pero iso eu creo que tanto apoio como a visualización de que en ámbitos onde é menos probable que haxa emprendemento, que moitas veces é onde estamos, na parte onde hai máis mulleres, pero poder un pouco dar ese paso e decir, pois sí se pode en todas estas áreas. Entón, eu creo que iso que é moi importante, que se foi avanzando moito nos últimos anos, a verdade. Programas de mentorización, a formación, visibilidade, pero aínda hai eses obstáculos que derrubar, porque senón non estaríamos aquí falando deste tema, deste problema, non? Onde temos que poñer o foco, María, Yolanda? Onde hai que traballar, sobre todo para derrubar estes últimos ou penúltimos obstáculos? María. Bueno, eu creo que temos que avanzar en todas as políticas de igualdade, conciliación, eso é super importante, porque ao final non é posible desvincular a vida profesional da vida persoal, é moi importante que avancemos en este tipo de dinámicas tamén. Por outra parte, en visibilizar e en romper estereotipos. Eu creo que eso é fundamental, é dicir, que non se presuma que por ser muller vas a dedicar máis parte do teu tempo á vida persoal que á profesional, ou non vas a poder cumprir cos teus obxectivos, nin vas a ter a ambición suficiente. Por exemplo, a palabra ambiciosa, non? Que nunha muller parece que é unha palabra mala, un adxetivo malo, e nun home ambicioso valórase máis. Bueno, eso hai que rachar con esos estereotipos, así que moi educacional todo. E eu creo que hai que traballar en diferentes esferas. Despois con ferramentas e con medidas tamén reais, non? Que permitan avanzar en igualdade. Canto máis nos acheguemos a igualdade real, evidentemente maior representación teremos de mulleres nos diferentes ámbitos. E de diversidade, vamos, que non é solamente mulleres, toda a diversidade sempre é moi positiva e boa, e de feito os entornos diversos sempre son entornos moitísimo máis ricos. Desde logo. Yolanda. Eu estou moi de acordo con María nas importancia das políticas de igualdade, un pouco en romper eses estereotipos que ás veces están tamén moi vinculados a que se vayan implementando as políticas. Por exemplo, isto xa fai moito tempo que se estudiaba, o de que as baixas
de maternidade e paternidade sean iguais. Iguais eu hasta as poñer obligatorias, porque eso vai para as emprendedoras e vai tanto para as asalariadas, porque ao final se seguimos pensando que ter un fillo é só cousa de mulleres, cando non debería, sigue arrastrándote nesa parte laboral. Entonces é un pouco romper a política e romper o estereotipo de que, bueno, é un cousa de dous cando ten que ser, vamos, cando non, xa non, pero que non pase nada, porque é eso tamén, as baixas tamén para autónomos, etcétera, que cando somos emprendedores tamén nos as necesitas, e todo este tipo de políticas que vayan en que tanto homes e mulleres vayamos iguales ás dúas esferas, é dicir, que eles teñan oportunidade, porque para min é unha oportunidade de poder ter o seu tempo libre, o seu tempo para a familia, que non sea mal visto, e que tamén iso non lastre a que se poida ter, porque non é unha cuestión de estar tantísimas horas, é unha cuestión de poder ter un equilibrio. Entonces aí é unha parte moi importante. Despois outra, o sea, toda esta formación e visualización tamén é moi importante para romper ese estereotipos. É unha cousa que apuntan as estadísticas, é que as mulleres non é que non nos sintamos capacitadas, pero que temos máis medo ao fracaso. Entonces, eso ás veces pode ser porque eso, como antes apuntaba María, che están dicindo, no, ti non podes, ti vas fracasar. Entonces, non é que o medo sea xenético, é porque socialmente, por un lado, che están dicindo, e por outro, se ti tes máis cargas familiares ou eso, as consecuencias son máis graves. Ou se, por exemplo, en medio en emprendemento, os homes teñen máis capacidade financiera, as consecuencias son máis graves. Entonces, non é co medo per se, veñan na natureza, o que pasa é que as consecuencias poden ser máis graves. Entonces, nese sentido é importante, tamén todo ese apoio financiero que ás veces se necesitan máis as mulleres, tamén porque a veces as redes poden ser máis pequenas, e despois eso, esta parte de que sí se pode, como viña dicindo antes, que sí se pode en todos os sectores. Entonces, que aínda que haxa algúns sectores que por natureza pareza que teñen menos potencialidade para o emprendemento, pois en realidade eso sí pode facer que teñas unha idea nova e poidas encontrar eso, ese nicho de mercado que está aí, co cual que se quere, sí se pode. Hai falas de sectores, non? Ás veces dicimos ou vemos un sector tan tradicional que pensamos que non se pode emprender aí. Precisamente polo feito de que sexa tan tradicional, temos aí a posibilidade de dar con iso que nos leve a emprender. Falando tamén de sectores, hai algún sector económico do que xa podamos dicir máis ou menos que non hai diferencia algunha entre o feito de que emprenda un varón ou que emprenda unha muller, e pola contra tamén hai algún outro sector no que as desigualdades persistan, que parece que pese a calquer tipo de política de igualdade, e pese a todas as transformacións ás que estamos a asistir, sega ese sector tradicional, como se non pasasen os anos, e con esa división entre emprendedores e emprendedoras. Que pensades, María? Eu penso que no meu ámbito de ciencias, tecnoloxía e biotecnoloxía, pois hai un aumento considerable no número de mulleres emprendedoras e cada vez somos máis visibles, hai moitísimas redes e plataformas para visibilizarnos, entón entendo que se está avanzando moi positivamente de cara a equilibrar, se é que non está equilibrado xa, que non coñezo o dato exactamente, pero atreveríame a dicir que a tecnoloxía, a ciencia e a biotecnoloxía é un ámbito onde sí que estamos pois xa avanzando moitísimo. E ao contrario, pois non sei, quizáis pois, o que ten que ver coa industria da construcción ou as finanzas, quizáis, bueno, pois son sectores máis tradicionais no que será máis complicado
visualizar, ¿no? E ter a mulleres emprendendo ou nas TIC, porque simplemente pois nas carreiras TIC hai un problema e é que prácticamente non entran mulleres. Entón, evidentemente, se hai menor presencia de mulleres nesos ámbitos, pois habrá menos mulleres que podan emprender. Así que habrá que fomentar tamén pois esas carreiras entre as mulleres. Non sei aí cales son as razóns, seguramente habría que profundizar moito para entender un pouquiño cales son as razóns de que non haxa mulleres nesos ámbitos, pero bueno. Non sei se Yolanda detecta tamén ese gap, por exemplo, nas TIC, non? Que apunta a María ou noutro tipo de Sí, a ver, sigue habendo gaps moi importantes, un pouco como apunta María, xa pola propia naturaleza das carreiras que se elixen. Que claro, é un problema que, como antes decía María, hai parte que ven educacional. De feito, a min chamoume moitísimo a atención cando vin a noticia que decían que que non me acordo se eran 10 anos, pero nenos e nenas de 10 anos nos exames de matemáticas sacaban as mesmas notas, pero as nenas iban moi nerviosas, porque xa lle decían que eso xa non era o seu ámbito. Entonces, se xa partimos de aí, despois realmente eso son carreiras que ao final teñen unha propensión ao emprendemento máis alta, iso fai que en media teñamos menos emprendemento. Entonces, eu non me atrevería a decir que en ningún sector xa derrubamos a barreira, porque se en realidade temos máis mulleres nun sector, debería haber moitas máis emprendedoras, porque hai máis mulleres. Entonces, claro, eu creo que un pouco seguimos, o sea, sí se avanzou, eso é moi positivo, pero aínda eu creo que, mentres que non se derruben todos estes estereotipos, etcétera, vai facer que siga quedando traballo por facer, en realidade. A esas Sí, mulleres... non nos podemos relaxar nunca. Bueno, sí. Esperemos que non vaya peor, o sea, esperemos que vayamos para mellor sempre. Que sexa un proceso lento, que non... Sí, que non sí. Esas mulleres novas, xa que saquedes o tema que agora están na universidade, bueno, falamos da universidade, pero tamén se pode emprender dende... Sí, de calquera ámbito. Sí. Está aí a interesante FP Dual, que dende logo que é unha oportunidade. Falamos da universidade porque estamos falando con dúas doctoras, non? Entón, por aí a deriva da conversación, pero que quede claro que non fai falta emprender sempre dende a universidade ou con doctorado e demais, non? Pero a esas mulleres novas, universidade aparte xa, de 18 anos, que están na universidade ou estudiando unha FP ou que finalizaron cualquier tipo de formación, que lle diríades agora mesmo, sabendo o que sabedes? Bueno, eu creo que se alguén ten esa iniciativa de emprender, eu, dende logo, recomendo primeiro, independentemente do que se estudiase previamente ou se fixese, buscar un bo asesoramento. E ese asesoramento, agora mismo, penso que hai moitísimas oportunidades para atopalo, para entender moi ben en que consiste o proceso, como encaixar esa iniciativa na realidade, buscar, bueno, pois todos os apoios cos que se poda contar de entrada, polo menos para ter unha saída o máis planificada posible. Despois, bueno, pois todo é moi caótico e sempre pasan moitas cousas que non se esperan, pero polo menos tratar de planificar o máis posible esa saída, entender se necesitamos pois algunha formación complementaria, algún cursiño, algunha reunión, e planificar un pouco. Eu creo que é fundamental de cara ao éxito. Independientemente, xa digo, do ámbito, do que se teña estudiado, creo que sempre unha pequena formación, rodearse de xente que xa pois, teña esa experiencia en emprendemento ou que poda proporcionar ferramentas. Por exemplo, como decía Yolanda, pois Women Emprende na universidade, están aí para asesorar, hai varios programas, hai programas, eu creo que tamén nas diputacións, bueno, eu penso que nas universidades, eu penso que hai bastantes programas, hai que buscar. Nas cámaras de comercio, creo que tamén. Tamén. Entón, eu buscaría eso sempre, pois intentar entender poñerme en situación e intentar, de feito, fíxeno, é dicir, controlar o máis posible ese momento. Sí, Yolanda, supoño que un consello... Eu estou de acordo con ela. Baixo control non vai estar. No.
Por eso digo máis posible. Polo menos ter un plan de saída. Polo menos sí que axuda e que te poidan guiar. Eu, eso xa dixen ao principio, nós recibimos moitísimo apoio da universidade e sei que realmente non estaríamos onde estamos se non fora, por, neste caso, polo apoio por ser spin-off, porque inicialmente con Why Not nos iríamos, pero igual estaría pois a medio tempo, cousas que despois a larga xa te das conta que é imposible e inviable. Despois a parte de financiación tamén é moi importante ver como vas a aguantar os primeiros anos, o planning, toda esa parte. E despois eu diría tamén o equipo. O equipo é moi importante ter xa un equipo no que confíase ao principio. E moitos destes programas, por exemplo, creo, bueno, ahora mesmo non sei se sigue vixente ou non, programas como o Argos ou así, se tes unha idea, eles, pois, entras no programa e a veces pois tes xente de distintos ámbitos, con distintas capacidades, entonces pois igual a tua idea se ve mellorada porque tes alguén que é enxeñeiro ambiental, ou tes alguén que entonces que ve, por exemplo, a parte de sostenibilidade mellor que a ti, ou a parte de recursos humanos, ou entonces que ao final, como decía un pouco María ao principio de todo, o que é moi importante é que ter equipo, é que ir individual é moi difícil. Non sei, igual iso vai en sectores moi específicos, con un músculo económico moi importante, creo eu, pero se non é máis, eu pareceme máis tamén unha cousa de equipo, aínda que a idea... Sí, ainda que o equipo pode ser externo, porque ás veces este equipo tamén pode ser externo. Sí. É dicir, buscar as carencias ou entender en que áreas podes ter apoios, ás veces, bueno, pues non ten por que ser un equipo emprendedor, pero tamén pode ser un equipo externo. Pero si todo este traballo previo é fundamental. Nós, por exemplo, comezamos coa iniciativa no 2019 e lanzamos a compañía no 2022. É certo que tiñamos que madurar tecnoloxía, que noutros sectores pode que non sexa precisa esta maduración, pero tamén é certo que fixemos moitísimas cousas, buscamos asesores, fixemos un plan de viabilidade, plan financiero. Bueno, todos estos, como tamén ben apunta Yolanda, pois son aspectos fundamentais para poder despois, polo menos, ter a situación medio controlada ou ser máis resiliente cara aos imprevistos, claro, que van a chegar. A formación é fundamental, non? O equipo tamén, como apuntades Yolanda e María, para crecer ou mesmo para manterse, non? Para manterse a un certo nivel, xa non só crecer, non? Falando de crecemento, de escalabilidade, non? Que decides os emprendedores, as emprendedoras, a busca de financiación é igual para un emprendedor, para unha emprendedora? Hai algunha dificultade engadida? Como ves? A ver, eu creo que hai que en media é máis complicada, se non estamos falando de convocatorias públicas, que esos son proxectos como o Inicio ou nós que tivemos Neotec, entonces aí vamos todos iguais e incluso que os equipos sean igualitarios son puntos positivos, pero cando vas a sesións de emprendemento privado a cousa é distinta, o sea, de financiamento privado, porque a veces, claro, se piden avais, en media os homes teñen redes máis extensas e financieramente están millores, entonces aí acaba sendo máis difícil nese caso. E a veces tamén, nos hora que estamos nun proceso de busca de ampliación de capital, de financiamento para lanzar, tamén vexo máis difícil porque ás veces os ámbitos no que aprendemos, a parte do impacto social e toda esta parte, sí que é moi bonito no papel e que todo o mundo valora moito, pero na parte de inversión igual costa un pouquiño máis, entonces hai que visualizar, eu diría que hai que pelealo máis nese caso. E despois eso, se estamos con bancos, claro, se en media se ten máis financiación, pois é máis fácil ter máis, o sea, en realidad un ciclo vicioso que pode ir hacia arriba ou hacia abaixo. Entonces, se ti xa sales con máis financiación, é máis fácil que, falando de eso, deixando fora toda o apoio público que é moi importante, nos eso, de feito, desarrollo da aplicación, eso é dun programa público,
entonces aí nada que decir. Pero sí que cando en algunhas reunións de ámbito xa de financiamento privado, eu creo que en algunha, pois, se cada había 30 personas, seríamos 3 mulleres, en realidade. 3 mulleres, a xente menor de 50 tamén creo que era pouquiña. Non sei se María estivo ou está ou Sí, se sí. para estar nun deses procesos de buscar Nos estamos de feito inmersas agora mesmo nun proceso de ampliación de capital. Claro, non sei, non teño esa percepción exacta, pero eu son moi despistada, é dicir, que ten que ser todo moi evidente para que María se entere. Non teño esa percepción, quizáis é porque sí que recibimos apoio de homes, de inversores financieros homes. Non sei se tivemos que demostrar máis ou menos, claro, non tiven esa percepción, pode ser que en algún caso pois xa nos descartaran e xa non estemos precisamente falando con esta xente que nos descartou e estemos falando con xente pois que non ten estes estereotipos de xénero ou que creo no noso proxecto en nós. Así que non vou a decir que non existan, probablemente sí. Todo isto das redes, por supostísimo, nós temos menos redes, hai este tamén colegueo, ¿no? Que moitas veces pois as mulleres pois vamos máis axiña para a casa ou pretendemos estar máis en casa, bueno, todas estas cousas de sociabilización. Pero bueno, eu en primeira persoa penso que de momento non me sentín discriminada nese sentido. Nin observei maior dificultade das que xa temos por ser unha empresa de risco, etcétera, etcétera. Pero tampouco me atrevo a decir que non existan, ni moitísimo menos, porque probablemente pois haxa máis dificultades. É posible que Yolanda, nesa búsqueda, ese día en concreto tiveras mala sorte. No, a ver, eu non estou dicindo que me sentira discriminada, era máis unha cousa polo sector no que estamos, donde suele haber máis mulleres. Me refería a eso, en realidade. Claro, é que eu estou noutro sector moi diferente, é certo. De cara a inversión, o sea, de cara a inversión, sinceramente, con todos os meus respetos, que non vai querer invertir nunha molécula que contra o cáncer, estamos falando de igualdade de xénero, o sea, en realidade vexoche moitísimo máis potencialidade polo propio nome. É certo que ás veces as cousas tamén son super sutiles e non estás nese momento ou non te das conta. Eu a verdade é que son moi despistada, pero sí que é certo que no noso sector penso que xa está pois, máis integrado. Non quero dicir que haxa igualdade 100%, probablemente non, pero sí que é certo que hai máis presencia femenina e que penso que estou nun mellor momento que se tivese emprendido pois fai 5 ou 10 anos. No, eso seguramente. Nesto o tempo é moi importante, non? En 5 anos a situación cambia para mellor, afortunadamente, non? Como apunta María. Yolanda, falábamos ao principio deste encontro sempre desa aplicación que desenvolvedes en AI Economics, non? E avanzaba, bueno, un poquinho máis adiante, preguntareite polas conclusións ou polo menos polo punto de partida dese traballo que xa desenvolvedes con esa aplicación. Pois este é o momento, non? No que te pregunto por se hai algunha conclusión desa aplicación e do funcionamento da aplicación. A aplicación, que o piloto pode ser descargar da web, que se chama Smartio, é unha aplicación que realmente está aberta a probar distintas políticas, por dicirlo así. Entonces, a conclusión sale unha vez pois os números. En realidade, o que fai a aplicación é que ti podes, por exemplo, probar que pasa se aumenta o turismo 5%, que pasa se aumenta. Entonces, eso que che calcula é cantos empregos se crearían, tanto directos como indirectos. Por exemplo, o turismo, se pensamos en hostelería, necesita agricultura. Entonces, todo eso calcula cantos empregos son masculinos e cantos serían femininos. Entonces, o que está pasando cas políticas que non son neutras é que se ti investes en distintos sectores vas ter unha creación de emprego masculina ou femenina distinta. Entonces, isto é importante non porque despois non teñamos que facer políticas ou unha política en concreta, senón que temos que saber en que sectores se está invertindo ou en que sectores se está gastando, sobre todo por eses efectos indirectos, para saber se hai cousas que despois temos que corrixir. Por exemplo, lóxicamente, hai que invertir nas TICs,
pero se ao final só creamos emprego masculino, haberá que facer pois para intentar que algún dos eses empregos sean femeninos ou para intentar potenciar outros sectores. Entonces, claro, a aplicación vaise basar na cantidade de dinheiro que se poña, o piloto pode se descargar, que podría ser tanto as institucións como os sindicatos, etcétera, para ver onde se está utilizando, o sea, que está pasando, pero claro, a conclusión sería que as políticas non son neutras, aínda que o pensemos, nunca van ser neutras porque homes e mulleres estamos concentrados en distintos sectores. E que o importante é saber cales son as consecuencias desas políticas para que se hai unha consecuencia non desexada se poida corrixir. Non quer decir que a política non se pode levar a cabo, pero coñecer. Entonces, esa idea é poder coñecer esos resultados, en realidade. Moi interesante. Casi sirve para a conclusión este encontro, pero eu deixo a conclusión para o final e despois das preguntas que xa plantexan as persoas que nos están a ver en directo. E xa sabedes, Yolanda e María, que como esas persoas fan as preguntas dende os primeiros minutos desta conversación, algunhas xa as contestamos, por lo menos en parte, pero nos ven tamén repetir algún concepto como conclusión ou para afondar en determinados aspectos, ¿no? Por ejemplo, Lucas en el mundo del emprendimiento la red de contactos es primordial, ¿no? Falaba Yolanda de importancia das redes, ¿no? Dos contactos, evidentemente. ¿Habéis notado, pregunta, que por ser mujeres hayáis tenido alguna dificultad o diferencia a la hora de generar esa red? Sería a primeira pregunta. Bueno, eu no meu caso partín de redes que xa tiña construídas noutro ámbito e fun adaptándoas á nova circunstancia, pero é certo que tamén me apoiei, como decía antes, en moita rede femenina. Así que moitos contactos e contactos relevantes, contactos que me apoiaron e nos apoiaron, parte son de coñecidos previos laborais e parte pois, destas novas redes onde hai unha presencia femenina importante. E despois, unha vez que tes unha masa crítica, eu penso que o resto pois, xa vai sendo cada vez máis doado. Eu creo que tamén, no meu caso, eu creo que, ou neste caso, nos nosos casos, é un pouco distinto estar na universidade, ou sair da universidade, porque ao final, cando eres investigadora, eu creo que soas ter un grupo de investigación, entre congresos, que decir, a rede quizáis sexa máis amplia no ámbito que que podes trasladar parte ao teu ámbito de emprendemento que se sales de outro ámbito. Entonces, eu creo que aquí, eu cando decía das redes non era tanto por parte personal, porque por sorte o grupo do que nací, digamos, síguenos apoiando e seguimos con tanto a rede que eu fun xerando nas distintas universidades como desde ese grupo sintes ese apoio. Pero eso, en media que o que intentamos trasladar tamén, en outros ámbitos non só é ser así. É un pouco polo que tamén apuntaba antes María, porque ás veces a rede, aínda que estea, tampouco é tan forte porque se ti tes que te ir antes a casa ou decides ir antes a casa, a cousa xa parece que non se fortalece do mesmo xeito, esa rede, digamos. Entonces, eu, nese caso, sí que me sinto moi afortunada, pero sí que me parece moi condicionado ao ámbito de onde saí, digamos, que é a universidade. E ao viaxar tanto. E ao viaxar, sí. Ata que te dixeron, why not? Foi a pregunta que decidiu a volver e quedar aquí. Como valorades o ter referentes? Pregunta outro asistente. Credes que é importante ter mentoras en quen apoiaros e inspiraros durante o proceso de emprendemento? Eu amplío un pouco esta pregunta, que pode estar contestada en parte, e diría tamén, María e Yolanda, algún nome de mentora ou mentor tamén a quen lle estedes moi agradecido na vosa carreira como emprendedores, non? Ou algún programa tamén, algún saiu tamén aquí neste encontro. Sí, a ver, eu creo que os referentes son básicos sempre, dende a infancia, referentes en diferentes ámbitos e por iso é tan importante
visibilizar referentes, xa non solamente referentes antigos, sino tamén referentes modernos. Por exemplo, en ciencia, pois facemos estas charlitas de muller e ciencia, noutros eidos, pois tamén hai que potenciar, non? Que o xénero minoritario, pois tamén haxa charlas que sirvan de referentes para as nenas e os nenos. No meu caso, decía que eu, a nivel de emprendemento, xa tiven referentes. Eu fixen a tese con María José Alonso, que xa emprendeu alá polo 2001 ou 7, ou bueno, non sei, cando estaba facendo a tese, e xa me serviu de referente para entender que se podía nese momento da miña tese doutoral subir unha patente, ela tiña máis patentes e xa as transfería. Entón, eso vino por primeira vez. E vino por segunda vez na miña estancia postdoutoral no University College of London, na School of Pharmacy. Ali tamén o meu xefe emprendeu. Entón, para min era algo que se podía facer. Era algo que, se eu quería, pois, por que non o iba a facer? Tiña estos referentes cercanos e despois tiña outros referentes. A estas dúas persoas en concreto sí que lles agradezo moitísimo pois, a formación e a liberdade que me deron sempre. Despois tamén pois, agradecer moitísimo a Oficina de Transferencia, ademais dos programas públicos, pero a Oficina de Transferencia é a xente que está aí para apoiarte, para acoller a xente que ten esa iniciativa. No meu caso, Oficina de Transferencia, no outro caso poden ser programas, hai moitos, e é xente que está moi implicada e moi involucrada en facer sair proxectos adiante. Así que en cada ámbito ou escenario, pois é moi importante buscar estas redes, estos apoios, esta mentorización e, por suposto, referentes, que seguramente todo o mundo teña referentes, hai que pensar un pouquiño, pero estos referentes, si pensamos e analizamos, están aí. Existen, non? Os referentes, os directores, directoras de teses doutorais é fundamental, non? Se ten a sorte de ter unha boa directora, un bo director de tese, vamos, un paso, un problema menos, non? Seguramente. Yolanda. Eu realmente non o pensara hasta fai pouco, vou dicir a verdad. Vou empezar por miña nai, o cual sona un pouco atópico. Pero non porque tivera como, o sea, non, porque ademais non ten nada que ver o ámbito, miña nai é do campo. Pero deime conta fai pouco que ela sempre de pequena, ela estaba eu podo fazer o mesmo con home. Eu creo que eso me quedou aí, en realidade. Entonces que non me plantexara siquera que non podía ser. O sea, se non me podía, eu tamén. E despois, eu, por hecho, no referente de tese, que no meu caso foi Melchor, nese caso, quer dizer, el non é que emprendera, pero sí que foi que me apoiou. Eu traballei a miña tese de participación feminina e discriminación de xénero, co cual foi onde empezamos un pouco con isto, e realmente foi o que me apoiou, e tanto el como Manolo Grela foron os que nos dixeron pois falar facer un spin-off, vamos falar ca área de valorización, hai todas estas oportunidades, entón foron os que nos deron ese apoio, e despois, iso, desde a área de valorización, Eva López, Women Emprende, etcétera, que nos deron todo este apoio tamén para poder, o sea, da idea facer a realidade, toda esa parte de formación, toda esa parte de vamos facer a viabilidade, toda esa parte, como dicía antes, na área de valorización, no meu caso, ademais, é intentar ver o que é tecnoloxía e que despois eso, un pouco, por decir así, me abrir a mente para empezar a pensar as cousas de outro xeito e chegar a facer a aplicación. Porque eso, tiñamos os algoritmos matemáticos, pero a hora de vendelos en matemáticos, o sea, a xente se non o ve, se non o visualiza, entonces desde esa parte de identificar de si tedes innovación a cambiar todo o tipo de vocabulario, etcétera, para ir a un programa de innovación que é unha NBT, que pensar neso de vamos facer unha aplicación porque isto ten unha posibilidade. E iso respaldo todo do grupo para decir, pois sí, que pensamos que ten unha posibilidade. Bueno, eu engadir, ademais, que xa que Yolanda menciona a familia, que no meu caso tamén, é dicir, esa liberdade que sempre sentín, de liberdade no sentido de ese apoio, de que ninguén interferise demasiado nas miñas decisións cando eran ben ponderadas, pois eso tamén é moito de agradecer. Nunca tiven unha visión negativa.
a que eu quería facer, e iso pois, é importante rodearse de xente que pense en positivo e que Que te apoie apoie. decisións, claro. Sí, é que eu creo que nese caso as dúas tivemos moita sorte de que estamos en ámbitos donde tomamos a decisión e tampouco o que foi apoio, seguramente tamén por esta que xa teña unha visión menos estereotipada, porque igual, eso, se estiveramos noutro ámbito donde se están, en vez de dicirche why not, se din why yes, pois entonces... Sí, pero en xeral na vida. Entonces, que sí, exactamente, en xeral na vida. Entonces, claro, a cousa podría ser moito máis complicada en realidade. Entonces, a rede de apoios é fundamental e que a xente, sobre todo empezando nos máis cercanos, e despois xa vamos institucionalmente, se apoian, que eso, lóxicamente, tamén é un gran garante. Pregunta Cristina, Cris, que recomendación daríades ás mulleres que queremos emprender pero temos medo? Estou iniciando o proceso, pero si xa o machismo na vida real nos invisibiliza en moitos casos, no ámbito laboral, atérrame. Algún consello para ignorar esas creencias e animarme? Pois mira, sí, o sea, hai que desbotar esas ideas, porque evidentemente eu penso que todo é relativo e as cousas temos que relativizalas. Pode haber circunstancias adversas, pero hai que relativizalas e ir a polo que unha quere facer. Eu, dende logo, non me quedaría coa dúbida. Penso que as decisións nunca son irreversibles, sempre está ben intentalo, se sale ben xenial, se sale mal tampouco pasa nada grave. Así que ese medo, mellor intentar desbotalo que quedarse coa dúbida de como me iría. Pois probablemente ben. E se fose, ou se cambias de idea polo camiño, pois tampouco pasa nada. Eu penso que as decisións son sempre irreversibles, podemos ir en unha dirección e despois pois cambiar de dirección, volver cara atrás e non pasa absolutamente nada. Así que mellor non quedarse con esa espiniña aí e se tes pois ganas de emprender, pois eso, buscar apoios, buscar todo isto que estuvemos falando e a por todas. Esa resposta de María, a de Yolanda, María, ti eu a sabemos xa, why not, non? Non fai falta preguntar de novo, sabemos que esa frase que resume todo. Non sei, Yolanda. Sí. Eu creo que eso dice moito pois en ámbitos máis anglosaxóns de non ter medo, de co fracaso non é un problema, non? Que a veces, que é certo que podes caer, e que é certo que pode non funcionar, pero sempre te podes volver a levantar, e non sempre ten por que sair a primeira pode incluso darche algunha idea nova, e eso, como dixe María, tampouco pasa nada, pero o importante é se tes unha idea ou queres intentar que non sean os estereotipos o que te free. O sea, non pasa, igual que nun traballo te poden botar, pois aquí, pois se non funciona a primeira, pois tamén podes volver a intentalo, podes ver cales son que fallou para que volva a funcionar, ou senón eso, cambiar de idea, volver ser asalariado, tampouco pasa nada. Entonces, quer dizer, non ten que ser os estereotipos o que te frene. Non debería, eso sí, quedarse con esa dúbida porque te frearon, sí me parece máis difícil, digo eu, Eu creo que a longo prazo. a experiencia sempre vai a ser positiva. Exacto. Porque ao final o que vivas, o que aprendas, o que traballes, Dende a sempre vai miña a punto de ser... vista, vas a aprender moito, porque eso, como sempre hai sorpresas, cando entonces todo é, o sea, completamente distinto nese sentido, challenges, como se di, o sea, sempre hai desafíos, co cual sallas mellor ou peor, eu creo que aprenderse vai aprender moito. Seguramente. Outra persoa di, a miña dúbida xurde no ámbito da financiación. Tivéchedes algunha axuda ou dificultade por ser mulleres? Xa falamos un pouco de que Yolanda sí tivo esa percepción, María non tanto, pero hai unha segunda parte na que sí podemos entrar. Sei que hai moitas axudas da Xunta, pero non sei se é fácil acceder a elas. Claro, aquí depende do que entendamos por fácil ou difícil e do tipo de axuda, pero bueno, hai
Hai un montón de xestorías especializadas que poden dar asesoramento, ademais de que están públicas e de que se publican, ¿no? Nas páxinas web. Sí que é certo que nós pues, traballamos con xestorías que cando hai subvencións, bueno, pues nos axudan a preparalas, dependendo da complexidade, pues é un tipo de xestoría ou unha consultora máis especializada, pero hai apoios. E unha vez que te decidas a emprender, irás identificando coa axuda de pues, estas persoas que te podan mentorizar ou destas redes, esas diferentes axudas que che poderán axudar a emprender. Pero hai axudas á contratación, hai axudas á innovación, sí que hai bastantes. Ás Sí, veces claro. hai que bucear un pouco, non? Sí. Claro, eso dependerá moito do ámbito, porque Claro, nos ao vir do ámbito da investigación, o sea, estas que tivemos están moi relacionadas ca innovación, que eso non son fáciles, pero se a idea boa pode funcionar, pero en calquera ámbito sempre hai as que estaba apuntando María, sempre tes a contratación, que polo menos ao principio, o sea, estas tamén che axudan moito a equipamento, a equipamento, as de equipamento, por exemplo, hai nas na Deputación, a Xunta ten máis as de, o sea, realmente na Deputación tamén ten axudas que esas eu diría que cumprindo uns requisitos mínimos son bastante fáciles de conseguir, entonces eso, dependendo en que ámbito queiran e cales son as necesidades, eu sí que tería un consello no cal a maioría das axudas cofinancian, non? Danche unha parte. Entonces, o que é importante é non pedir algo que non necesites. bueno, Porque claro. senón, pensando que che vai axudar, podeche entrar nun bucle complicado. Entonces, que teñas moi claro que o que vayas solicitar, si o necesitas e si o vas a usar, porque senón ás veces eso, pode haber calquer defecto de forma, aínda que sea fácil ou que non vai a chegar, entón é importante que si necesites esas cousas ou non desviarte do teu camiño por intentar conseguir unha axuda. Sí. É un consello práctico, fundamental, no que non pensa, eu de feito non o tiña no cuestionario, non? Que vos pasei para previamente a este encontro sempre, pero é un consello fundamental, non meterse na Camisas de once oferta de varas. axudas que non necesitamos, non? Sí. Non meterse en charcos, Sí. en problemas. Sofía, en realidade, non ten unha pregunta, simplemente dinos que ela só quere agradecer a vosa labor, di que sodes un gran exemplo, parabéns as dúas de parte desta persoa. Outra, di, enhoraboa tamén polo coloquio, catoume, a miña pregunta vai relacionada coa conciliación. Se xa sendo unha simple asalariada vexo complexo, non me podo imaginar nos vosos casos. Como lograchedes equilibrar a vosa vida persoal e profesional como emprendedoras? É posible? Bueno, é posible, difícil, non? Pero posible. O exemplo está nos vosos casos, non? Como fixeches, María? O que se poda contar. Non sabría decir moi ben. Eu valoro moito a flexibilidade horaria. Entón, é certo que, por exemplo, ás veces empezo ás 6 para as 8, sigo ás 9 para as 2, sigo ás 3, ou outros días como hoxe, pois estou aquí hasta tarde. A flexibilidade para min é bastante importante e despois aprender a optimizar tempos e recursos. Ademais da rede, evidentemente, non estou sola. Aquí somos dúas persoas cuidando de outras dúas e esa corresponsabilidade pois tamén é fundamental. É algo que coincide, non sei, teño a impresión, non? A xente que emprende, unha das ventaxas que ten o feito de ser emprendedor é a xestión do tempo, non? Facer esas pausas, bueno, aproveitas ben o tempo, aproveitas mellor o tempo, porque sabes que podes facer unha pausa a unha hora na que unha persoa que está traballando como asalariada para unha empresa pois pode ter esa dificultade, non? Para conciliar. Sí. Teletraballar, a min o de teletraballar tamén, ese cambio de paradigma que houbo co confinamento, é certo que prefiro traballar presencial, pero se teño que teletraballar, pois tampouco teño problema algún día. Así que, de novo, volvemos un pouco que sempre comenta Yolanda que depende do ámbito e do tipo de empresa. Sí. No meu caso, eu prefiro presencial, pero se necesito, pois podo traballar dende casa e sí que o fago a veces, hoxe mesmo, pois tiven que facer.
Si, eu neso estou de acordo. Eu tamén realmente tamén podo teletraballar, pero prefiro presencial. Si é certo que eso, que a xente que traballa comigo, tamén eu tamén valoro a flexibilidade e ofrezo flexibilidade, o sea, non, si se pode teletraballar, si que hai para certas cousas que é moito máis eficiente ser presencial, entonces neses momentos si necesito que a xente sea presencial. Claro, a conciliación a veces é o que digo, non é fácil, eu diría, e a veces esa flexibilidade pode ser unha trampa, porque tanta flexibilidade fai que a veces te acostumbres a hora a estar, ou eu sí que fago, isto non o debería decir aquí, que este se está grabando, para intentar responder a emails ou cousas en horario laboral estándar, aínda que o escriba noutro momento, para que a xente non se acostumbre a que estás operativo 24/7. Porque eso sí que me parece máis preocupante, que sí que se hai unha cousa que xa que facer, bueno, vindo da investigación, eso pasa moitísimas veces, faise, pero que non sea un defecto. Entonces, a veces, incluso controlarte un pouco a ti mesmo, diría eu, nestes casos. Eso falábamos, Yolanda fai poucos encontros sempre, aquí nun encontro como este, desas persoas que envían correos un domingo pola tarde e que non son quen de comprender que eso xenera unha presión na persoa que o recibe, inda que non o atendas, pero parece que pasa a presión, a responsabilidade sobre ti, non? Pensando en Abel, pero non quero decir... Sí, ou WhatsApps, que é peor, porque É peor os invadindo o WhatsApps. teu teléfono. Porque o correo non o teño no móvil xa por eso. Claro. É algo que me levo deste encontro, baixando ao terreno moi práctico, hacer desaparecer o correo electrónico do móvil. Sí. Pois unha boa idea. Temos unha última pregunta por parte dos asistentes a este encontro, de Nuria. De todos os logros que conseguíchedes, cal deles foi o que vos fixo sentir máis orgullosas? Parece moi importante resaltar o que lograchedes. Sodes un exemplo, Nuria. Cal foi ese fito, ese logro do que, bueno, vos sentides orgullosas, sen matices? A ver, non sei orgullosa, pero o sea, eu o poder sacar a aplicación si me parece nun ámbito que non é habitual, aínda que eso estamos, como dixen, empezando a fase de comercialización, pois aínda que non funcione, porque eso ahora hai que probar, estamos con varios mercados, pero sí que, non sei, o simple feito de poder algo que estaba na teoría, que era un algoritmo matemático, poder plasmalo en algo que considero que pode ter un impacto e eso, pois, para min xa é un logro, aínda que como, por eso o de se fracasa non pasa nada. O sea, pois, nos intentámoslo, sacamos algo da universidade, fíxose, pois, para min xa conta como logro, aínda que non sea exitoso nun momento, aínda que non me faga millonaria. Quen sabe. Pois... María, sí. Vale, pois eu diría quizáis estar facendo todo isto en Galicia, porque eu chegou un momento da miña carreira profesional no 2010 que tomei a decisión de volver a Galicia con todas as consecuencias, ¿no? Porque sempre, bueno, pues a proxección profesional pues podería ter sido moi diferente no estranxeiro e son perfectamente consciente. Pero bueno, foi unha aposta nese momento por motivos personais, porque quería vivir aquí e tamén porque quería contribuir ao desenvolvemento socioeconómico de Galicia como meu traballo. Entón, estar agora pues pensando que quizáis con esta spin-off, ademais de co traballo de investigación, ademais de estar xerando emprego a corto plazo, porque estamos xerando emprego, podemos estar capturando valor e acabar axudando pues, a persoas a través da nosa tecnoloxía, pois sí que me parece moi relevante estar facendo isto aquí, agora mesmo. Por certo, María, xa que falas do feito de que para ti un logro, un fito importante, facer o que faz aquí en Galicia, non? Dentro de Galicia, entre o medio rural e as grandes vilas e cidades galegas, non?
hai diferencias, habría que actuar de distinto xeito, con políticas máis intensas o mellor no rural. Como esta pregunta xa a min, Claro, a ver, eu creo que o rural galego ten moitísimo valor e moitísimo potencial e teríamos que poñelo precisamente moito en valor. Bueno, son das Pontes, moi rural non é, pero tampouco é un pouco grande, pero sí que é certo que incluso alá, bueno, pues o rural está máis desatendido e en xeral está pouco atendido. Temos un valor enorme, calidade de vida, así que eu entendo que sí, que hai que potenciar o que temos e cuidalo. Yolanda, ti que crees? Sí, tamén me parece unha parte moi importante eso, atendelo e coidalo. Eu nací no rural, o sea, no rural, o sea, a miña aldea terá 20 casas. Entonces, pero, o sea, o que sí que o sea, co incremento da productividade no rural e que co da marcha da xente, sí se fixo que o emprendemento sexa menos femenino. Pero realmente o rural, o emprendemento era moi femenino, sea na parte agraria, sea que coinciden en unha asociación, e acabo de olvidar do nome, non sei se eran Corme, o sea, na costa, donde están as redeiras e así que están facendo cousas de diseño, o sea, cousas de emprendemento Xa sei, feminino sí. espectacular. O sea, nese que había non só elas, moitísimas máis, ou nun proxecto que tamén tivemos no Xurés, etc. O sea, realmente estánse, de emprendemento feminino, estánse facendo cousas espectaculares que creo que habería que igual darlle máis visualización e poñelas en valor, porque eso, dende o rural tamén é factible, sobre todo agora ca nova posibilidade de poder vender dende internet, de poder os produtos e que poidas estar deslocalizado, en realidade, o potencial é grande, poder evitar esa España vaciada, que realmente en Galicia non ten nada que ver co resto. O sea, a semana pasada só enseñaban un mapa, entón non somos dispersos, pero sigue habendo xente. Neste caso sigue habendo mulleres que realmente están aportando e siguen facendo moitísimas cousas desde o rural. Estamos xa chegando ao final deste interesantísimo e apasionante encontro sempre e me gustaría plantexaros a pregunta que vai dentro do título deste encontro, non? Que poda servir tamén de conclusión. Eu tomei aquí algunhas notas, levo para casa a idea de que as cousas efectivamente están cambiando en pouco tempo. Aquí falaba, creo que María dicía, en 5 anos que nota un cambio, 5 anos é pouco tempo, non? A historia recente, pero nese curto espacio de tempo xa se nota unha evolución, que hai obstáculos que non son tan obstáculos, pero que hai aínda un camiño máis ou menos longo e sólido que recorrer. Tamén me levo para casa a idea de que o equipo é fundamental para emprender, de que non hai superwomans e superman que resista todos os problemas que ten emprender en solitario, senón que o equipo, tamén a asesoría, a mentorización, a formación, hai cousas que facer dende os grados universitarios, dende a formación profesional ou o resto de alternativas para formarse. E a terceira e última conclusión particular é, xa sabedes, why not, non? Por que non? E dixo no seu momento, de xeito moi acertado, esa compañeira a Yolanda. Pero insisto que o importante é o que as vosas conclusións, despois disto, o mellor María saca algunha conclusión ou algunha aprendizaxe nova para a vida por parte de Yolanda e ao revés, non? Estou seguro de que algunha hai desta hora e media que levamos case a falar. Repito esa pregunta, a máis importante como conclusión, as dificultades e desafíos no emprendemento, Yolanda, María, son un produto de xénero ou non? Pero hai unha parte que é produto de xénero, polo que dicía antes, en media, ¿no? En media porque temos menos financiación para empezar, porque temos rentas per cápitas máis baixas,
en media porque as redes suelen ser máis pequenas, entón eso tamén fai que sexa máis difícil tamén. Entonces, en media porque estudiamos en carreiras que non teñen ese deseño para o emprendemento, o sea, porque se non estás nas STEM, nas ciencias que parece que van máis hacia o emprendemento, entonces, claro, en media é menos probable que emprendamos, porque temos toda esta parte que nos está restando valor. Se, ademais, despois engadimos toda a parte de estereotipos, neso que contou María, que para foi un repulsivo, pero non tería por qué, que ese é o problema. O problema é que non todo o mundo reacciona pois dicindo, pois se a mí me dice eso, pois eu fago o contrario. Entonces, Sí, María, eu creo que... como decíamos, no eu toca penso que emprender ser al revés. emprender é complexo, é complicado, hai un montón de dificultades e eu penso que de momento cando hai dificultades son máis exacerbadas para o xénero femenino de momento, porque temos esa desigualdade entón, bueno, todos estos estereotipos, prexuicios, etcétera, que fan que os obstáculos sexan maiores. Eso en rasgos xerais. Así que temos que avanzar cara a igualdade real e despois, bueno, pois iremos limando esas asperezas e facendo o camiño pois un poquinho máis igualitario e doado. Gravamos este encontro sempre en xullo, a principios de xullo do ano 2023. Eu desexo, de verdade, con sinceridade, María e Yolanda, que cando vexamos isto en 2028, por exemplo, quede todo que totalmente desfasado, anticuado. Podamos pensar como era o mundo, non, en 2023. Tanto camino quedaba por percorrer e que ben estamos agora, non? Moitísimas grazas, foi un placer e grazas por compartir esta interesante conversación. moitísimas gracias. Un Gracias. placer. E gracias a ti que nos estás a ver, xa sabes que este é o último encontro sempre da temporada, que volvemos pronto, 14 de setembro do ano 2023. Mentres tanto, tedes na página web sempre.gal todo tipo de recursos. Estes encontros, podcast, formacións, clases magistrais, etcétera, etcétera. Ata pronto, boa tarde.